Afestada Show Bar regresa a Rianxo. Haberá diferentes actividades para ensalzar este produto do mar rianxeiro, como a degustación na que se poderá probar a xouba cociñada de diferentes formas. As festas gastronómicas son unha parte importante dos veráns na comarca. Rianxo é un dos municipios que conta con máis citas deste estilo e a primeira comezarás a vivir a partir de mañá. Trátase da Festa da Xouba e hai previstas diferentes actividades que se estenderán dende mañá día 23 ata o 26 de xullo. Unha das centrais é a degustación. Imos ter degustación durante toda a semana, de diversas maneiras, por suposto, en diversas preparacións. Non? Nos este ano quixemos poñer o foco na degustación, non cabe duda, pero tamén na posta en valor non só do produto, senón tamén da cultura mariñeira que está detrás, da arte do xeito que está detrás, etc. etc. Non? Entón, esa parte de degustación non quedará resolta coa colocación dunha carpa na que se servirá produto o día 25 aquí no campo de arriba. Durante toda a semana, os distintos bares e establecementos do concello tamén servirán tapas especiais preparadas para a ocasión. A vez que se fomentan xogos e concursos para animar a xente a probar as diferentes tapas. Ademais, no campo de arriba serviránse tamén conservas de xouba de Rianxo. Este ano, o día 24, vais a facer un tipo de degustación, para a xente vai a haber un concierto, no concierto vais a abrir a barra e vai a haber un tipo de degustación para a xente que este por ali, para bichar o que as latas de conserva que están adheridas á marca, para que as proben, que vexan como traballa cada fábrica que está adherida á marca ese produto. E darlle un pouco de visibilidade, tamén pilleremos as lonas e facer un pouco de propaganda a estas marcas para que sepa a xente que son os que traballan ca xouba daqui. Tamén chamando a atención que o produto podemoslo degustar fresco nesta época do ano, en diversas preparacións, pero tamén durante todo o ano a través desas conserveiras que están adheridas á marca Xouba de Rianxo, que tamén ofrecen un produto de calidade en calquer momento do ano. Non? E como comentaba, hai esa outra parte máis divulgativa da cultura mariñeira, que se vai resolver con distintas visitas guiadas ao Museo do Mar, a distintas enclaves de Rianxo, onde esa cultura mariñeira se pode ver ou onde ainda pervive, non? Para aquelas persoas que nos conocen ou que non nos conocen tanto, que pode desta maneira conocernos un pouco mellor. Desenvolveránse así mesmo unha visita ao Estaleiro Catoira, prevista para o mércores día 24 ás 6 da tarde. Os traballadores, non? Nos ilustren sobre o proceso que levan ali, que ten que ver coas embarcacións tradicionais, coas embarcacións de madeira. Teremos, insisto, unha xeira de actividades para chamar a atención sobre todo o que hai detrás do produto. E despois, tamén podía faltar a música, neste caso, virá dada o día 24 con o concerto de Xosé Manuel Budiño aquí na Praza Castelao. E o 26 actuará a Banda de Música Municipal e Brincadeira. Este ano, a Asociación da Virxe do Carme de Leiro encargarase de elaborar as preparacións para a degustación do día 25. Que a xente as poida degustar, tamén elas, tamén nesta maneira poden recaudar para a súa propia actividade ali na parroquia. Entendémonos fácil, efectivamente serán elas as que fagan ese traballo de preparación, nas preparacións máis habituais, ¿no? De frita, guisada, empanada, etc. etc. ¿no? Entón, o que sí, iso pode estar claro para calquera persoa que nos visite, o que sí será en calquera das preparacións xouba daqui de Rianxo. Capturadas polos pescadores do municipio. Se non houbera xouba daqui non se faría a festa como se fixou outros anos. A festa da xouba para promocionar a xouba de Rianxo e non a xouba de outros sitios. Que sinala que se contarán con perto de 180 kilos de xouba para a degustación do día 25. O día principal do da festa, aí é todo o día, desde a mañán hasta a tarde e noite, espérase que veña xente. Do 23 ao 26 de xullo, a xouba será protagonista en Rianxo cunha nova edición da súa festa.